A auga non é un ben comercial como os demais, senón un patrimonio para protexer, defender e tratar como tal. A auga é un dereito humano que debemos preservar entre todas e todos. Sabías que un terzo da poboación non goza dos servicios de auga potable e dicir que máis de 2.000 millóns de persoas non reciben auga nos seus fogares? Sabías que cada minuto morren 7 persoas no planeta por beber auga insalubre? Sabías que o cuidado da auga doce en todo o mundo é un dos puntos de desenvolvemento sostible incluídos na Axenda 2030? Sabías que, aforrando auga e contaminando a menos, axudaremos a preservar os ecosistemas acuáticos da nosa zona e, a súa vez, protexeremos o desenvolvemento socioeconómico de Gondomar e a súa contorna? Sabías que o 71% da superficie do noso planeta está cuberto de auga? Dela un 97% é salgada e da doce dispoñible atopas o 90% na Antártida. Sabías que só o 3% de auga presente no planeta é doce e dela só o 0,007% accesible para o ser humano? Sabes cal é o valor da auga? No Día Mundial da Auga convidámosche a deterte un minuto e pensalo, a recoñecelo e sumarche ás iniciativas e medidas que nos garantan a súa protección como un recurso vital para os seres vivos, para o noso planeta, porque sen auga non hai futuro. Gondomar súmase ao Día Mundial da Auga.